Moi bo día, miña querida xentiña de polo mundo adiante. Quería vos explicar unha cousa, porque hai unha curiosidade que pregúntame moita xente se eu teño invernadero, porque teño a horta activa todo o ano, de verán a inverno, todo o ano. O que pasa que hai cousas que non se poden plantar no inverno, evidentemente, porque non soportan os fríos, outras que sí, pero de todos os xeitos, aínda que hai cousas que se plantan no otoño e que se recollen no inverno, hai que ter en conta onde plantalas, como plantalas, e como levantar un tallo para poder plantar en un sitio onde vai a estar chovendo aínda durante 2 ou 3 meses seguidos e recollendo fríos. Entoses, teño a operaria, Ala, ala. teño a operaria xa empezando a preparar o tallo, porque vamos a plantar hoxe os allos. Está a punto de acabar o ano, O sea, estamos a día 29 ou 30, bueno, 29 creo que é. É 9. E vamos a empezar a plantar os allos elefante. É un tipo de cultivo que se pode plantar dependendo da zona na que esteades, na que vivades, na que teñades a horta, podes empezar a plantar en finales de outubro, noviembre, diciembre, todo máis xaneiro. Por qué? Porque é un tipo de bulbo, porque o que queremos colleitar é un bulbo. E os bulbos estes, normalmente, casi todos os bulbos, hai nos que meter na terra porque teñen que pasar un período de frío intenso, por eso se plantan no inverno. Despois empezan a ver o día cando xa non fai tanto frío, empeza a engordar o bulbo cando xa fai moito calor. Isto quere dicir que é un cultivo que hai que plantar cando fai moito frío para recollelo cando fai moito calor, o sea que hasta lá a junio, julio, agosto ou setembro non recolleredes os allos dependendo no mes no que o plantedes. O primeiro que hai que facer é escoller ben os allos. Collede sempre semente que sea seleccionada. Isto é porque escóllense os millores allos e que non sean moi antiguos, porque senón poden ter o grelo, o sea, o grelo vai a ser o que é a rama que vai a ramificar para arriba para despois poder facer o dente, pode ser que estea xa tan vello que estea desecado, dañado, e que a semente non sea boa para germinar. Entonces, primeiro, collede sempre semente que sea certificada. Eu non, porque eu teño na miña casa. Eu gardo dun ano para outro, se a gardas dun ano para outro, se ti a sabes gardar, pois perfecto, colles a túa. E se non, semente seleccionada. O seguinte que hai que facer é abrir as cabezas de allos e escoller solo os millores dentes, pero os millores de exposición, os que lle sacarías solo a foto. Aqueles que estean como un pouquiño deformados, que sean de color un pouco verde, que estean descamados ou que teñan xa o gomo de fora, eses non os collería. Escollede sempre os millores. E se vedes que non vos chega 1 kilo de allos, porque, aínda que sean seleccionados, porque ten poucos dentes vos na cabeza, pois colledes 2 kilos ou 3, porque non se perden. Os millores dentes, usádelos para plantar, e os dentes máis pequeniños, usádelos para adobar o churrasco. Bueno, agora no inverno moito churrasco non se come, pero facedes empanada ou así. Con allos. E que sei, para que usan os allos? Todo o mundo usa allos todos os días para facer de comer, ou eu uso. O que quero dicir que non teñen pérdida. É mellor que collades o doble ou triple do que ibades a coller e que escollades solo os millores dentes para plantar, porque isto asegúrovolo, dos millores dentes van a salir as millores cabezas. E depois outros moitos máis consellos que vos vou a dar. Que non é que sea como se di, non é un plantío difícil, pero é un plantío que hai moita xente que non lle vai ben. Unha vez que temos o primeiro paso, que é escoller os millores allos, o que temos que preparar é o terreno. Prometo non tardar moito en facervos un vídeo falándovos da rotación de cultivos, de como hai que plantar para non desgastar a terra e non ter que estar como abonando continuamente, fertilizando ou tal, porque se sabemos seleccionar ben a familia de plantas que vamos a plantar e non repetimos familia de plantas, a terra é capaz como a autorregularse sola e na maioría dos casos non lle fan falta casi fertilizantes.
Mirade, no mesmo sitio onde eu tiña plantados, onde temos plantados agora os grelos, que ainda empezaban a facer grelo, pero bueno, temos a outro tallo plantado e non me importa quedar sin estes. Pois onde tiñamos plantados estes grelos, que son da familia das crucíferas, vamos a plantar unha familia totalmente diferente que é as aliáceas, o sea, aliáceas, que falareivos das familias, pero son dous cultivos totalmente diferentes de familias diferentes, co cal é unha rotación perfecta para facer. Donde non plantar os allos? Donde tuvestes cebolas, por exemplo, ou donde tuvestes allos, arrancas uns allos e plantas outros allos, pois iso tampouco deberías de facelo. Nin donde tuvestes puerros, tampouco, porque son da mesma familia. Entonces, donde tuvestes, pois non sei, lechugas ou grelos ou repolos ou coles ou así, é o perfecto para plantar despois os teus allos. Mira, este sí que empezaba a ser un grelo. Fijadevos que empezaba a estirar o pescozo para ser gelo, e sin embargo non é nabo. Isto só expliquei en outro vídeo, pero eso de que a trilogía, de que todos os nabos son rabixas e grelos, eso é mentira, eso depende do tipo de rabixa que plantes. Este nunca na súa vida iba a ser un nabo, porque non é? Porque non é desa mesma familia. Pero, bueno, este non era o caso. O caso é que vos iba a dicir, para plantar unha crucífera, tipo, eso, o grelo, repolos ou así, é un tipo de cultivo que necesita un montón de abono, de fertilizante, e sobre todo de nitrógeno. E esta, para crecer, absorbeu todo o nitrógeno que pudo do terreno. Sin embargo, os allos que vamos a plantar agora é un tipo de cultivo que nitrógeno é o que menos necesita, e poder ser casi ningún, porque senón faría follas e non faría unhas cabezas de allos grandes. Moita xente ás veces queixaseme e dime, eu xa me cansín de plantar allos porque me salen as cabexiñas así de chiquitinas. Pero esa é porque fertilizas, porque abonas, ou porque lle botas 15-15, ou porque lle botas, por exemplo, non sei, pois que che deron merda de cabalo ou de jaliña, e botastes ya os allos. E iso non o necesitan. Os allos, se os plantas no mesmo sitio donde tiñas plantados, por exemplo, os grelos, rabixas, repolos ou navicol, non lle tens que botar nada. Quédanlle na terra a suficiente comida para empezar a germinar. O allo vai a botar polo menos un mes no frío, ou un mes e pico, ou así, sin facer nada. E ti non o vas a ver, ou vas a ver tan só un peteiriño verde salindo da terra. Iso é o normal, porque teñen que facer como unha especie de extractificación, por iso se plantan no inverno. Teñen que pasar un período de frío para despois empezar a germinar. Por iso non se plantan no verán, por iso se plantan co frío logo. De feito, hai un refrán que di, como é? Cada día que pasa de xaneiro perde un allo alleiro, porque en xaneiro xa, dependendo do clima, empeza a facer xa un pouquiño de non tanto frío. Febreiro, xa ben marzo, xa ben o caloriño. Entón, ten que botar 2 meses solo, intentando botar raíces. E para botar raíces unha planta non necesita ningún fertilizante. Unha planta pode empezar a botar raíces e máis o gomiño de arriba, simplemente en un vaso de agua, ou se o pos nunha servilleta mollada, ese experimento que fan os nenos e as nenas nas escuelas de poñer semillas en unha servilleta mollada, e que lle chega para empezar a botar o germen e máis as raíces, pois iso é o mismo. O sea, que se ti lle botas agora aquí, no tallo, un montón de fertilizante e, sobre todo, que teña moito nitrógeno, estou me referindo moito nitrógeno, calquera tipo deses preparados que comprabades que son 15-15, que ten tanto fósforo como nitrógeno, como potasio, non son para os allos, non están preparados, ten demasiado nitrógeno. O allo que vai a facer? Vai a facer unhas follas moi bonitas para arriba e a cabeza vai a quedar pequena. E agora xa vou coller a lagoña, porque senón miña nai vai-me dar ca lagoña, porque xa leva todo o cacho feito ela. E como vos dixen que teño para recoller todo isto daqui, todo o que eran os grelos, vou a recoller os grelos, e miña nai o que está facendo é cavar a mesa. O sea, fai un rejo, nese rejo enterra as ervas todas da parte de adiante boca abaixo para que sirvan de fertilizante, e despois volva a abrir outro rejo. Isto xa vos lo expliquín, creo, en outro vídeo, pero, bueno,
Vouvos a facer un resumen para que collades a idea. Pero quedavos en tareas pendientes mirar o outro vídeo, Non me digas que la joña. Sácate me de diante. Espera un pouco, Cona. Vedes que aquí hai enterradas ervas. Bueno, pois estas ervas van a servir de abono tamén. Entonces, esas están aí no rejo anterior. Ahora mami o que fai é abrir un rejo para tapar as ervas que botou aí. Non sei, Lolo? Claro. Hai que facer así. Vestes? E agora vamos a facer a mesa. A pelar. A pelar. A Eso. pelar. Pelar é isto. Vedes toda esa erva, as raíces que hai do todo por rejeiro. Todo eso por rejo. Porque sirve de abono. Porque ten nutrientes e vai seguir descompoñendo e sirve de abono suficiente para o seguinte cultivo. Todo eso por rejo do revés, vedes? Chas, bum, do revés. Claro, así non se ven. Claro. Agora o que está facendo é enchendo o rejo que fixo antes, enchendo cas ervas daqui de diante. De un cachiño, pois, como decidídelo vos, pero de 30, 40, 50 centímetros. Eso depende do que se vai a plantar, pero bueno, aí así. Non si, Lolo? Sí, miña filla, si vamos dando poquito a pouco. A ver, tens que apañar aquí. Si, vou apañar agora. E así conseguimos que isto que estaba cheo de erva, cheo de brosa, cheo de raíces e cheo de material verde, Que non se vexa, xa está. que non se vexa, que quede así, Sí. que quede perfecto. Mamá, que ben o sabes facer, eres unha Sabes tal, profesional. Si tal. Si que o eres, Si tal. Si tal. Vos vedes todo aquel mando de rabisagrelo que temos ali ao lado de mami, non? Bueno, pois eu vou nos a limpar para botar todas as follas no fundo do rejo. Pero, se tenes erva que acabades de cortar, que tamén pode ir aí no fundo do rejo. O sea que aí nese rejo podese enterrar cousas. Arjeiro non, porque ten moito nitrógeno. E deste xeito obtemos tres cousas. Unha, os grelos ou rabisas limpiños para botar ao caldo, para comer, ou para facer un regalo, xa, iso depende. E toda esta ramallada que tin, que está seca, que está bella, ou que está fea, ou que están as follas bellas, podemos llas dar ás galiñas, se temos galiñas, ou botalas no fondo do rejo como se fora tamén parte do abono, porque se vai descompoñendo pouquiño a pouco. A clave está na medida do posible que cando pos unha planta destas no fondo do rejo, na puñas así, senón que lle días a volta, que a puñas do revés. O sea, arrancas un cañoto destes, non o puñas así, porque pode volver a jomar. Entonces, do revés. Eso xa se fai ca lagoña, pero son anos de experiencia. Esa fai na Lolo. Eu moitas veces teño que dar a volta, pero ca man, porque ca lagoña non me sale tan ben.
E agora facendo o seguinte rego, con esa terra que sacamos dese rego, xa acabamos de tapar ben toda esta brosa. Esa queda toda cuberta, tapada, e xa non nace, queda aí. É que nasa saca-se a cabeça outra vez. A merda. É cara. Tamén tens toda a razón. Quem não mandou ressuscitar? Ninguén. O terreno tal como está ahora está listo para poder empezar a plantar nel. Que pasa? Que temos que pensar que aínda que hoxe quenta moitísimo sol, pero estamos a finales de ano, aínda quedan moitísimos meses de chuvia, polo menos 2 ou 3 meses de chuvia intensa. Entón, todo o que plantemos na terra, si non drena ben, vai a encharcar e vai a pudrir. E máis, si son cousas como os allos, que son tubérculos que van a estar enterrados na terra e non soportan para nada o encharcamento. Entonces hai un sistema, digamos, de laboreo para facer á man que se chama levantar o tallo ou opar o tallo. Opar é levantar. Consiste en facer como se fora un camiñiño, un rego, todo alrededor do tallo, e toda esa terra que sacas, bótala para o tallo. Con iso consigues facer unha levantada pois de 15, 20, 30 centímetros e que os tallos estean sempre máis levantados que o resto de todo o terreno. E iso o que fai é que cando chove, o sitio que está máis alto é o primeiro en drenar, en quedar seco. E así o tallo que está opado, que está levantado dos allos, nunca vai a estar encharcado. Isto no verán é excusado facelo, pero no inverno é unha cousa que hai que ter en conta, sobre todo cando non plantas en bancales, cando plantas en terra chan. Outra cousa que vamos a facer é que o tallo dos allos non se debería de ter que pisar para non emplastar a terra. Entón, vamos a facer, en vez de un tallo grandísimo, facemos 2, o sea que polo medio vamos a facer tamén outro rego para cando haba que ir polo medio, pois para arrancarlle unhas erviñas ou para botarlle un pouco de borralla ou para coidalos polo que sexa, que non teñas que pisar o tallo, sino que teñas un camiñiño para andar cos pés. Entón, en todo este cacho, vamos a facer 2 tallos opados, verdad, mami? O sea, 2 tallos levantados. É o primeiro que vou a facer, porque tanto miña nai como eu gustanos as cousas dereitiñas e ben feitas, vai a ser puñer un cordeliño para que nos sirva de liña e que quede un pouquiño dereito. E torcidas xa somos nós. Home, é que se fóramos dereitas iríamos tablas. E tablas non. Peor que min. Mirade, desta forma, o chan está, o sea, o tallo está levantado unha cuarta e pico e sempre vai a ter por onde drenar, por moito que chova, verdad, Lolo? Pode chover o que lle dé a gana. E con este regiño do medio así feito, estes 2 tallos non se volven a pisar nunca, porque se teño que traballar, traballo desde aquí e máis desde o outro lado. E este ainda vai axudar a drenar máis, así que os tallos están preparados. Con este sistema de plantío vamos a conseguir que a terra estea tamén moi opadiña. Entón, agora, nós o que facemos é plantalo cun pau, ou sea, cun calquera tipo de pau, hai que facer un burato, e os tallos sempre se plantan, que parece moi evidente, pero ao mellor non é, tanto para tanta xente, quero dicir. A parte de abaixo, esta, aquí, é por onde vai a botar as raíces, e a parte que é máis picudiña, é a parte que vai a botar o grelo para arriba para facer os laxos dos allos. Entón, hai no que plantar así, con isto das raíces para baixo. Canto hai que enterrar un allo?
Pois sea este ou sea calquera outro tipo de allo do mundo inteiro dame igual, 3 veces o seu tamaño. Eso para casi todas as sementes do mundo mundial. Se este allo mide 3 centímetros, pois, ou 3 e pico, pois 9, 10. A isto mínimo, o sea, 3 veces o seu tamaño, o sea, máis ou menos a esta altura. E isto para todo tipo de sementes. Se o deixades moi a derriba, o que vai a facer é, cando sea moi grande, vai a tumbar co vento unha vasofiada. E se o poñedes tamén demasiado fondo, vai a tardar moito en botar o germen para arriba, que botar boto, podedelo plantar casi a 1 metro de profundidade, pero igual tarda 2 anos en chegar arriba, depois nunca encontrades a cabeza, claro. Entón, pois nada, vou facer uns buretiños así e xa casi acabamos. A que distancia un dos outros? Eu non sei canto é isto, pero serán 15. 12, 13. Mais ou menos, así a 15. A ollo. Vamos alá, abuela. Unha vez que xa están todos no buretiño, volvemos a achandar, porque así vamos tapando os buretiños e máis queda dereitiño. Bueno, pois o talliño xa quedou botado, así que agora xa iremos comer, que tamén xa o ganamos, non? Bueno, estamos ben orde. O tallo, recordade, os allos non se rajan nunca, porque supónse que cando os plantamos está a terra mollada, e con que estea húmeda chegalle para que germinen, para que lle dé tempo a germinar. Despois se lle veñen as chuvias intensas, non fai falta regar, así que non se lle fai nada. E fertilizalos tampouco, hasta que empecen a botar os laxos, que despois, recordándovos que non se lle pode botar nitrógeno, co cal eso de 15-15 non é bo, e hai que esforzarse en botarlle un pouquiño de fósforo e potasio. E iso conseguímoslo botándolle ceniza, o sea, borra de queimar madeira, que xa vos teño dito en moitos vídeos. E con esos xa van máis que sobrados hasta que os recollamos alá, pois no verán, cando sea tempo de ir á playa. Non se lle fai nada máis. Claro. E estes para comer. Sí. Ainda estamos para comer. Claro. E na máis, pouco a pouco, estás para pouco faladora, Tes fame? Non o, para nada. A máis almorcen ás 6 da mañán, Te levantas antes que min. Bueno, eu tamén me levanto cedo, pero te levantas antes que min. Bueno, pois nada, miña querida xentiña, eu como vos digo sempre, coidade das vosas hortiñas, portádevos ben e sede moi felices. Moi felices. Ana máis. Ala, chao. Ala, chao, chao. Veña, cada un para a súa casa. Sí.